Máis dun centenar de mariñeiros chegados dende diferentes confrarías da Ría de Arousa concentráronse este sábado na praza do concello de Rianxo. A convocatoria xurdiu como a protesta polo estado no que se atopa a ría e a necesidade de tomar medidas que permitan, no mellor dos casos, recuperar a súa produtividade, poñendo o foco sobre o problema dos vertidos e exixindo ás administracións políticas encamiñadas a mellorar a actual situación, xa que o futuro do sector depende diso. Levo 26 anos andando ao mar, que son poucos comparado con moita xente que hai aquí, nunca vi na miña vida que no río non houbera nunca unha lancha a traballar a estas alturas. Está o río vacío. As empresas fan vertidos continuos tanto dentro da ría como fora da ría. E a nós métennos de todo. Impóñennos levar na lancha de todo. Que pasa? Que as empresas non se impón nada lá. Eu penso que os emisarios sabemos de sobra onde están e teñen que tomar medidas dunha vez por todas nesta situación. No tema da pesca pasa o mismo. Vemos que este é un cúmulo de cousas. Canto máis vertidos hai, non é que vai a caer só o marisqueo. Vai caer a pesca despois, vai caer o sector bateiro despois, é un cúmulo de cousas. Eu penso que isto hai que deixar as ideas, tanto políticas como personales, de cada un e luchar polo noso traballo, que é do que vivimos. Ademais de Rianxo, na concentración tamén tomaron parte mariñeiros de outras confrarías da ría, como tamén o fixeron os patróns maiores de Cabo de Cruz e Vilanova e representantes tamén dos pósitos de Carril e a Pobra. A de Rianxo foi a primeira de moitas movilizacións que virán a partir de agora noutros puntos da ría. Segundo din, a unión de todos será crucial para o desenvolvemento futuro do sector, do que na Ría de Arousa dependen directo ou indirectamente moitas familias.